financiera Caixanova. Está plantexada como unha comunidade participativa e de contidos. Os foros, as galerías, os vídeos son parte fundamental do sitio. Está desenrolado con Joomla e módulos para Joomla, todos de código aberto e software libre. Tanto os novos servidores como o software do servidor son software baixo esas premisas. Segundo os finalistas, Sixtema, polo catálogo GIS. O catálogo GIS é a proposta da empresa Sixtema como solución baseada en software libre para a publicación de cartografía en Internet. A súa flexibilidade fai ideal para proxectos de índole moi diversa, como medio ambiente, turismo, socioloxía ou ordenación do territorio. A información cartográfica pode se asociar de xeito sinxelo a elementos multimedia, tales como imaxe ou vídeos, que enriquecen o contido do catálogo. Finalistas tamén Centro Tecnolóxico AIMEN, pola web Obtensol. O Observatorio Tecnolóxico da Soldadura é unha plataforma web de soporte I+D+I, desenrolada e xestionada polo Centro Tecnolóxico AIMEN, cunha aplicación de xestión de contidos de código aberto na que o obxectivo é proporcionar información de todo tipo e provinte de múltiples fontes de información que permite coñecer de xeito periódico actualizado o estado do desenvolvemento das tecnoloxías de Unión. E finalistas tamén Aplicaciones e Redes, pola web avoltascoscontos.com. A Voltas cos Contos é unha páxina de Benito Guerreiro que percorremos concellos de Galiza un por un contando historias sobre eles e a súa xente. A Voltas cos Contos é un módulo desenvolvido en Drupal que serve para levar de forma organizada a viaxe polos concellos en forma de etapas. É código libre GNU e usa as API de mapas de Google para amosar as rutas e concellos. E o premio Software Libre é para Sixtema. Miguel Ángel López de Caixanova, Francisco Javier Barreiro de Centro Tecnolóxico AIMEN y Rafael Couto de Aplicaciones y Redes.